que dicir, vou ver se lle dou paso a Pablo para comezar a falar sobre lendas, tradicións e moito máis. Sigue sin internet aí, bueno, a ver para canto che dan os datos. Bueno, vamos a darlle paso a Pablo. Moi boas, Toño. Vamos a ver, aí está. Aí está. Moi boas. Hola, boas, Borxa. Boas, que tal? Moi boas, Toño. Nada, moi boas, Pablo. Nada, vouche preguntar o que lle digo sempre a xente cando entrades, se é a túa primeira vez en Twitch. É a primeira vez, sí, así A é. primeira. Sí, Bueno, espero que sexa a primeira de moitas, non? sí, o gallá. E nada, bueno, estábamos aí, como sempre, comentando un pouco, facendo un pouco de spam aí da página web e da tenda online e tal, pero bueno, a xente hoxe conéctase para escoitarte a ti, así que vamos a darlle e nada, como sempre a xente, se quere deixar algunha pregunta que a deixe polo chat e vamos meténdoa polo medio da conversa. Entón, Pablo, se te parece, comezamos. Perfecto. E nada, primeiramente, así para comezar, para que non che coñece e tal, contanos quen é Pablo Diego. Bueno, pois ben, Pablo Diego é un rapaz de Pontevedra, teño 23 anos, eu son sociólogo, son internacionalista, son experto en desenvolvemento e, bueno, o máis importante polo que vimos a falar hoxe aquí é porque pois, son un amante e un estudoso do noso patrimonio, material e inmaterial. E, bueno, pois é un rapaz que é de Pontevedra capital, eu son de Pontevedra cidade, o que pasa que dende moi novo eu empecé a ter contacto coa vida tanto mariñeira como labrega, porque, bueno, pois os meus avós teñen unha casa no lugar de Canelas, en Porto Novo, e a miña tía, que para min como se fora unha nai, ten unha casa no lugar da Fraga de Abaixo, no concello de Ponte Caldelas. Entón, eu desde moi novo empecé a pasar pois longas tempadas da miña vida a cabalo entre a parte mariñeira e a parte labrega. Entón, pois na parte mariñeira eu fui aprendendo un pouco das artes de pesca, das marés, dos peixes e así, e logo na parte labrega pois un pouco do traballo de campo. Para min, nese momento, pois eu sempre me defino como un neno de cidade de nacemento, mais un neno labrego como balbino de adopción, porque se ven, pois a miña casa está en Pontevedra, o meu fogar sempre estivo pois nestes dous lugares os que eu sempre me sentín moi vencellado. Ti comentabas, bueno, ti é sociólogo, estudaste relacións laborais, traballos ao campo da antropoloxía. Eu queria saber un pouco como comezou o teu interese por todo o mundo, bueno, da antropoloxía e todo o que hai arredor dela, non? Todo isto que vamos a falar hoxe, da tradición oral, das lendas, da mitoloxía. Claro. Bueno, pois a ver, eu como te conto, durante isto, toda esta preocupación xa ven dende moi novo. Eu entendo que son unha persoa nova, sobre todo para moita xente, a audiencia que poida estar vendo, e pensará que son unha persoa moi nova, pero isto ven, pois, case dende que teño uso de conciencia. Eu, pois, cando pasaba estas tempadas na Fraga, eu, pois, deu a casualidade de que o único rapaz que vivía ali na aldea tiña a mesma idade que a min, entón andábamos todo o día facendo falcatruadas, subíamos o monte, pasábamos o paso canadense, xogábamos pois a andar aí a facerlle trasnadas aos animais, baixábamos, andábamos sós polos pasos da Fraga, e bueno, íamos tomando moito contacto, moita sabiduría campesiña, xa dende ben novos. Houve un momento, pois, eu creo que xa de maneira innata, que eu sempre tiven pois, ese desexo de querer lanzarme máis alá, de querer alongar un pouco máis o horizonte. Tiven a sorte de que eu vin cun grupo de amigos, con 3-4 amigos, que tiñan as mesmas inquedanzas que a min, que tamén querían pois lanzarse máis alá e seguir coñecendo cada vez máis cousas. Bueno, pois así comezamos a facer xa dende ben novos, como digo, e collíamos as bicicletas e pedaleábamos o monte. O noso era estar no monte. Nunca estar na cidade, sempre estar no monte. Fuxíamos pois do asfalto. Nós tiñamos un amigo, e seguimos tendo, por suposto, que vive moi pertiño do Seixo, vive do outro lado da serra, do outro lado da Fraga. Bueno, este era todo o contrario que a min. Era un rapaz
labrego de nacemento, un neno labrego de nacemento, pero decía de adopción. Nun momento determinado da súa vida, pois el tivo que marchar novamente para o Seixo, e entón, pois, os meus 3 amigos e eu, que nos gustaba moito andar sempre no monte, comezamos a facer pois unha serie de rutas, pedaleábamos 6-7 horas ata subir o Seixo, e unha vez ali, pois chegábamos á vila, percorríamos os vales, botábamos coas bestas o monte, subíamos a Santa Mariña, pasábamos o Curro, e xa no Seixo, ali pois onde íamos coñecendo esas historias desas pedras onde se refuxiaron os fuxidos, a Neveira, o Matalobos, a famosa Porta ao Alén, etcétera, etcétera, pois parábamos a parolar. E neses momentos eu contaba as historias que eu escoitara na Fraga, da xente bella da Fraga, esas lendas que se contaban. Outro contaba pois as que se dicían en Caroi, outro contaba as de Corredoira, outro contaba as de Covelo, e aquilo, sen darnos conta, foi forxando un pouco a nosa identidade. E a verdade é que agora que o vemos dende unha lente, pois, dende o presente cara ao pasado, vemos que o que facíamos pois era manter viva a tradición oral do país, non? Esas lendas que levaban milleiros de anos aquí, que son patrimonio inmaterial da nación, que supoñen, como dicía Castelao, o que fomos, o que somos e o que seremos sempre, pois contando esos relatos éramos esa última escada, esa última lingua que xurde dunha historia pois que comeza prácticamente, poderíamos dicir, que no megalitismo. Eso foi ese inicial interese, pero, bueno, pois logo chegou un momento determinado da nosa vida, cando chegaron os 18 anos, nos que pudimos tirar o carné de conducir e a cousa descontrolouse absolutamente, porque subíamos no coche, cargábamos ben, percorríamos as estradas para descubrir sitios novos. Eu sempre digo, parecíamos traballadores do INE, porque para descubrir sitios novos o que facíamos era, por exemplo, xuntábanos e dicíamos, ao chegarmos a Soutelo de Montes, a primeira curva dereita, 2 km recto, a seguinte a esquerda, logo recto, e así pois descubrimos sitios fantásticos, persoas xeniais, e onde chegábamos, pois preguntábamos cales eran as historias do lugar, revisábamos as laudas. Tíamos un amigo que andaba somente a revisar as laudas dos cemiterios, preguntábamos a xente da aldea se alguén mirara a estadea, se había bruxas na comarca, pois se mercaban meigallos, se pedían, que métodos apotropaicos existían na vila. E logo, o punto fundamental, eu creo que resolve toda esta cuestión do porqué, porque eu me decido a facer este traballo, non? Porque ao principio, pois, cando preguntábamos, era solamente de boca, logo, pois, levaba unha caneca, unha libreta, e as apuntando as historias, despois chegou un momento xa coa gravadora, pero foi xa coa idade adulta, pois, cos 20 anos, cando a min personalmente entroume, pois, unha inquedanza vital, que era o ser consciente de que tan só os meus amigos 4 estes e eu nos importaban estas historias, non? Os únicos que poñíamos en valor, a xente da nosa idade, pois dicíanos, pero por que aturades esta xente? Por que lle preguntades? E eso, pois se os vellos non se lles pregunta, se están sós, pois están sós e punto, e se ten que morrer, morrerá. E eu tive un feito que foi o que me fixo pois abrir os ollos, que sempre o conto, que se me preguntan por que comezaches ti a escribir, pois o feito foi este. E foi que sempre que íamos pola zona de Fornelos e demais, pasábamos por unha zona moi moi fermosa que eu recomendo moito, chamase Alaxe. Ali hai uns paraxes fantásticos, a Ruta dos Chozos, a fervenza de Casariños, toda a comunidade de Montes de Prado que ten un traballo fantástico limpando monte, facendo roteiros. E ali na Alaxe, eu pasaba primeiro, chamaba a atención que había sempre un home que estaba fora da casa no tempo de verán, que estaba como dicindo, falade comigo, e ninguén falaba con el, non? Entón un día eu decidí falar con el e contaba unha morea destas historias, había moitísimas historias da mitoloxía galega, de lendas, e unha vez falando con el estábame contando unha moi interesante, de entre outras tantas, fixérase tarde, volvíamos no coche, que cando volvíamos no coche, claro, xa volvíamos sugestionados coas historias de Santa Compaña e demais, as estradas pois que están moi oscuras, e dixelle o mestre, bueno, pois esta historia, o próximo día que voltamos por aquí, recollémola outra vez e xa rematamos, porque eu non sabía o final. E a seguinte vez que pasei por aí, o home non estaba fora da casa, como adoitaba a ser, na cadeira tiña unha randeira ali fora, e non estaba, e o home morrera. Entón, como morreu esta historia? Eu non a puiden recoller, é unha historia que, pois sabe Deus canto tempo levaba na terra, levaba na comarca,
patrimonio de todos nós, e eu sentí esa responsabilidade de dicir, pois mira, deixaches que morrera. E entón foi aí cando dixen isto, pois hai que recollelo, hai que plasmalo nun papel, e o que digo sempre, non podía, así como dicía Uxío Noboneira, non pode ser a miña xeración, pois o mesmo digo eu, non pode ser a miña xeración a que deixe morrer 3.000 anos de historia. E, bueno, ti hai uns meses xa, non lembro a cifra exactamente, pero, bueno, sacaches un libro chamado Alén, no que precisamente contas este tipo de historias de tradición oral, asociadas, se non me equivoco, a Serra do Cando e do Candán. Sí. Contanos un pouco eso que podemos atopar neste libro, porque a recolliches, bueno, xa en parte nos contestaches, non? Porque a recolliches na Serra do Cando e do Candán. Sí, bueno, pois a primeira parte, porque estas serras, bueno, pois, como digo, foron o meu fogar durante pois parte da miña infancia, ese lugar pois onde desenvolvín, eu creo que a miña identidade, o meu amor polo país, o decatarse de que temos que loitar pola tradición. Tamén foi, pois, ese lugar onde vivín cousas tan fermosas, porque para un rapaz, pois, afeito a vivir na cidade, cando chega ao campo, pois, é outra vida, outro mundo, e sempre lle queda unha lembranza moi fermosa dela. E tamén, polo motivo, eso non foi elixido, pero é a realidade, porque xa o falaremos ao longo da entrevista, pero un dos lugares, as Serras do Cando e do Candán, que teñen unha maior acumulación de relatos e mitoloxía do país. Isto ben, pois, porque os estudosos creen que no país os lugares máis sagrados, pois nas épocas castrexas, corresponderíanse co Monte Pindo, en Ézaro, o famoso Monte Pindo que foi excomulgado por Diego Xelmírez, e logo a Serra do Cando. Entón, eso foi pois por rebote. Eso é así, pois tiven esa sorte. Despois, ten pois o libro. En que consiste? O libro é unha serie de relatos, son todos eles reais, como digo, están recompilados por diferentes recunchos do país, pero especialmente nestas dúas serras, no Cando do Candán. Tamén hai historias pois da partes da Terra Chá, hai mesmo historias das Illas Ons, pero fundamentalmente nesta zona porque é onde máis me movía eu para facer este traballo antropolóxico de recoller pois os relatos, a mitoloxía, a historia, etc. etc. O libro comeza na miña aldea, na Fraga de Abaixo, porque morre un dos últimos habitantes e os poucos que quedan na vila pois fan unha roda no funeral. E nese momento, diante do cadaleito, o Bedoiro, que é o derradeiro Bedoiro do país, fala. O Bedoiro é unha figura mitolóxica espectacular da nosa tradición. Eu rexistreino en Soutelo de Montes, mas sei que tamén existe aínda en Forcarei, pero deben de quedar moi poucos. O Bedoiro é esa persoa que no momento de ser bautizada, pois cométese un erro e en vez de ser bautizada co óleo do bautismo é bautizada co óleo da extrema unción, que é o óleo que se lle pon ás persoas que están prestas para morrer. Entón, ese neno que se vai convertir en home ou en muller, pois tenen a capacidade de poder observar a procesión das xás. A procesión das xás é prácticamente o mesmo que a Estadea, que a Santa Compaña, pero é moito menos coñecida, que é unha procesión na que en vez de procesionar as almas que están no purgatorio, como é o caso da Santa Compaña, o que procesionan son persoas vivas, pero o Bedoiro é o único que ten capacidade para velas, e se ve a procesión das xás, por exemplo, se eu son Bedoiro e te vexo a ti na procesión das xás, iso que significa é que eu sei que ti estás presto para morrer, que tarde ou temprano, pois ti morrerás. Entón, diante do cadaleito, o derradeiro Bedoiro do país fala, e o que vai dicir é, volveremos a toparnos na mesma circunstancia, pero só 3 dos 5 que estamos hoxe aquí. Todo isto é unha historia real. Isto é real, todo o que digo é real. Pode, evidentemente, pois para facer unha novela hai partes que hai que novelalas, pero todo é real. Entón marchan para casa e a semana seguinte, dos 5 que estaban facendo a roda, morre un. Entón, claro, volven a reunirse no funeral, pois quedan cada vez menos habitantes, e nese funeral, nesa roda que están facendo, volve a falar o Bedoiro e di, queda un, aínda queda un. Entores, a partir dese momento, que son as primeiras páxinas do libro, non estou facendo aquí spoiler ningún, iso é importante,
comezan as inquedanzas para o protagonista, non? Porque é o bule interior que se debate entre crer ou non crer, que polo día di, isto é unha pailanada, pero pola noite ten ese medo de ese non é unha loiada, e ese murmurio que lle di que si ocorre, eu creo que un pouco como todos nós, non? Con estas historias que, sobre todo como galegos, esta idiosincrasia que temos, pois por motivos que falaremos, que sempre estamos aí entre o crer ou non crer, entre o alén e o aquén. Para despexarse, pois o protagonista argalla unha xuntanza cos seus amigos, son cada un dun lugar do país. De feito, pois eu intentei que no libro recoller que cada un falase co seu sotaque, algúns son mariñeiros, outros labregos, outros traballadores da cidade. E xuntos, nunha das súas foliadas, que isto pois é experiencia propia, das que facían no Alto do Seixo, van contando unha a unha as historias que aconteceron nas súas vidas. Entón, cada unha destas historias e cada unha das historias que eu fun recollendo por estas vilas da contorna. E cada unha é un capítulo. Aínda así, o medo do bedoiro non vai desaparecer nunca até o momento final, que onde se fecha o círculo e se descobre o que é toda a trama da novela. E, bueno, eu, pois no libro, ademais de ser esta patrimonio inmaterial de mitoloxía e lendas, eu tentei condensar un pouco tamén o máximo que puiden, sobre todo nas notas a pé de páxina. Dixeronme que as miñas notas a pé de páxina eran kilométricas, e é un pouco certo, porque intento recoller pois todas as persoaxes que alumean o noso pasado, non? E tratar de erguer algunha conciencia do lector e facer que se decate de que esta historia que está lendo, que non é só a historia pois do patrimonio da nación, senón que tamén é a historia máis grande xa máis contada, unha historia pois que tristemente estivo ocultada, unha historia que tivo unha colonización cultural tremenda e que aínda é agora estas novas xeracións que collen a testemunha dos que antes moito brigaron para poder darlle luz as que intentamos que ir co candil e cada vez pois facela máis accesible a todo o mundo. Bueno, algunhas referencias ao teu libro, ti tamén explicas que, bueno, que segues o Ronsel de Ángel Fole en obras como A luz o candil ou Terra Brava. Non sei se nos podes dar unha pincelada pequeniña un pouco de por que esta referencia e a esta persoa. Bueno, moi curtiño, a min Ángel Fole pareceme o precursor da preservación da tradición oral a través da novela, polo menos a través da novela moderna, non? O seu traballo de campo foi recollido tal e como se presenta na vida real, que eso será unha cousa na que logo gostaría pois de pararme máis adiante, a importancia da preservación, pero coa delicadeza que isto require para non convertilo en ritualismo. E é prácticamente ler Ángel Fole pois en Terra Brava, na luz do candil, como dis, a grabación dun suceso cotiá de calquera vila do país, pois alguén que o vive entende cando le Ángel Fole que vero é todo, que é real e que é xenuíno, e sobre todo con que respecto e con que honestidade intelectual recolle todo iso, con esas longas descripcións e demais, e sobre todo porque para min é o precursor dun xénero inherente a nós como galegos, que agora queren nos vender nas más media como Galician Noir e demais, que eu pois chamaría de costumismo máxico, non? Pois como digo, con esa honestidade, con ese respecto, con esa realidade, pero esas historias que se escuitan en calquera casa que teña unha lareira prendida en inverno e unha cociña de ferro, que son pois esas historias do costumismo rural, pero que a súa vez se entroca co realismo máxico e con esa mitoloxía que leva séculos aquí neste país. E bueno, e antes de pasar de ir avanzando, non sei se nos podes, a ver, tampouco sin facer aquí spoiler de todo o libro, non? Pero se nos podes achegar algunha historia das que ti contes nese libro, non? Pois eso, explicarnos algunha desas historias para ir metendo aí o gusaniño tamén para quen queira logo mercar o libro, claro. Por suposto, pois mira, a min hai unha historia en concreto, e no libro creo que eu na vida real recollí moitísimas, non sei cantas, pois igual teño 50 ou 60 documentadas. Agora ben, no libro aparecen 13, e unha delas eu guardo con especial garbo, con especial cariño, porque considero que marcoume moito, porque acho que é unha perfecta descripción do pobo, do vencello común que temos pola terra, e ao mesmo tempo unha historia de tristura, de esperanza e dun inquebrantável amor, non? Contoume un home en Covelo, era un home, pois, ia xa moi vello, e este home tiña un irmán que era 2 anos máis novo que a él.
sei que durante a súa infancia foran pois uña e carne, e cando as cousas comezaron a poñerse pior, isto é o covelo non o covelo de pollo, senón o covelo de cerdelo. Cando as cousas comezaron a poñerse pior, o rapaz máis novo tomou a drástica decisión de marchar a emigración. Entón, pois, contábame o home este que con vaguas esbarándolle polas fazulas, xuroulle o irmán que volvería ao país con cartos e marchou para Nova York de emigrado, foi para os Estados Unidos. Entón, ali saliu adiante, foi quen de atopar un traballo, casou, pero nunca perdeu o contacto co seu irmán. Sempre, de feito, unha relación curiosa, porque sempre lle escribía, mandáballe cartas, etcétera, etcétera. E o día do entroido, de aí xa moitos anos, nunha cea familiar, isto xa quedamos co irmán que se queda en Covelo, pois moitos anos despois de que se despediran, se despedía de Vigo, de que lle xurara que volvería ao país con cartos e que se retiraría aquí, pois nunha cea familiar, o neto do home que se queda en Covelo, era no entroido, érguese da mesa, porque di, acaban de timbrar na porta. E a xente di, non timbraron. Somente isto que ás veces pasa, que escoitas que te chaman ou que chaman a porta e logo non é tal, que é unha cousa que te falla a cabeza. E ele dixo, sí, estou seguro de que chamaron a porta. Dixeronlle que non. E dixo, bueno, vou abrir por si acaso. Entón o neto, do que se quedara aquí, fora a abrir a porta, e estas casas, pois que ten a porta da casa, logo o terreo e logo a cancela. E viu que non había ninguén. Efectivamente, tiñan razón. E o que viu, soamente, era xa noite, estaban ceando, e que apoiado no enreixado da entrada de fora, da cancela, había un home que estaba de costas, parecía un pouco maior, porque estaba así, pois, encollido, e estaba fumando un cigarrillo, que de feito botaba o fume e todo, e chamoulle atención que levaba un sombreiro, e levaba un traxe, así como os antigos, como estes que vemos nos filmes de mafiosos, que levan unhas listas, e entón entrou na casa e dixo, anda, chamaron ou non chamaron? E contestou, pois non chamaron, non había ninguén, había un home ali ao final nun reixado, pero non chamaría el, porque cando abrín a porta escuítase, nin sequera se deu a volta, pero mira ti que curioso que andaba cun traxe así a listas e o sombreiro, e entón lle dixeran na mesa, bueno, hoxe é un troido, irá disfrazado, irá de Charles Chaplin, de Charlotte, e nada, marchará para a festa, o que sexa así, non lle deu máis importancia. Entón acabou a cea, cada quen marchou para a súa casa, e 2 meses despois volveronse a xuntar nunha comida familiar. E entón, cando o neto, cando este que fora a porta entra na casa, dinlle, hoxe tede así especial agarimo coa avó porque lle morreu o irmán. E o neto dixo, ostra, o irmán do avó, que nin sequera sabía que tiña un irmán. E lle din, sí, non, tiña un irmán, o que pasa que marchou a emigración hai moitos anos e non volveu. E o neto, pois nada. E xa cando fixeron a comida, o rematar de comer, pois contábame o home este que o neto preguntoulle polo seu irmán, pero quen era o tío avó, porque non o coñecimos, e entón sacaron un álbum familiar. E nese momento, no álbum familiar, pois estiveron vendo fotos e de repente o rapaz quedou petrificado, o neto, e díxolle o avó, esta foto, de onde é? E eran os dous nun porto. E lle di, esta foto é no porto de Vigo, o día que marchaba para a emigración, o día que marchaba para Nova York. E o rapaz pregúntalle, que día morreu o tío avó? E dinlle, o día do entroido, que chegara a notificación. E o home este xuroume que o neto dicía que o home que vira no enreixado o día do entroido tiña que ser o mesmo home que saía naquela foto. Levaba o mesmo traxe, tiña a mesma complexión física, tiña o mesmo sombreiro, e o rapaz quedou tocado de por vida. E entón, claro, o home dicía, era el, tiña que ser el. E tan forte foi ese amor que tiña pola terra que non puido volver de vivo, volveu de morto. E, pois, como a for, como espírito, como a alma ou como a sexa, foi a ver a súa casa
chegou outra vez ao país, xa de morto, co mesmo traxe, co mesmo sombreiro do día que se marchou. Entón, mira ti que fermosa esta historia, que triste por unha persoa como tantas outras que nunca puido volver ao país, e a vez que forte ese amor, non? Que era o no que crían. Realmente eles eran o que crían. Agora, neste momento, pois, cada quen pode crer ou non crer. Podes dicir, eu creo na historia, eu non creo, para min unha loiada ou para min un incerto. Pero a realidade é que iso se vive. E cando cho contan con vaguas nos ollos, e cando unha persoa xura que viu o que viu, pois eu creo que ti vas con el. Sí, aparte que é unha historia fascinante e aparte, claro, logo está todo o tema da morte, que todo o que a tradición oral relacionada coa morte temos aí un patrimonio enorme, enorme, o sea, dende eso todo o que ten que ver con animais, co que contas ti, non, de ver os mortos ou eso, de avisos e que vai morrer alguén, bueno, temos un patrimonio enorme e sí, ademais todos que podemos escutar historias así, contanos cun convencemento que diste, bueno, pois por que che vai estar mentindo, non? O sea, por que vai a inventar? E a verdad que, bueno, é unha historia moi interesante e que engancha bastante aí para ler o libro. Eu teño o libro, ainda non o comecei a ler, pero xa comentan por aquí no chat. Andrés, teño o libro, Lino, eu recomendo moito, Breogán da Galiza tamén, moi recomendable o libro, e nada, eu sí que animo a xente a que o merque, porque ademais, bueno, telo igual metazoca, pero eu creo que está en casi calquer librería, pode ser? De Pontevedra, prácticamente, excepto creo que en Cronopios, pois está na Paz, no Pueblo, está en Cinania, está, bueno, pois en Metáfora, en prácticamente Pontevedra en todas, está en Nobel tamén, e logo está na librería Nobel tamén de Vilanova de Arousa, está en Carballedo, está en Colegio en Ponte Caldelas, está en Cocuiñas en Carballedo, entón, e bueno, se algunha persoa pois non puidera chegarse nin a Vilanova, Carballedo, Ponte Caldelas ou Pontevedra, non é máis que poñerse en contacto comigo pois vía Facebook ou pedir algunhas librerías que teñen por internet, senón comigo, nada, eu fixe moitos envíos para galegos da emigración de Europa, galegos fora de Europa e xente de todo o país. O sea que a acollida está sendo boa, non? Realmente. Moi boa. Fíxose, pois, gañou o premio da preservación da identidade e da cultura galega da Deputación de Pontevedra. Fíxose unha tirada salvaxe que eu, claro, en ese momento pois tiña medo porque é unha tirada máis grande das que fai, por exemplo, Galaxia ou Xerais. Galaxia e Xerais soen facer tiradas de 300 exemplares, isto fixe unha tirada de 500. No tempo que leva o libro publicado, que son 7 meses, pois prácticamente remataron os 500 libros, o que é pois, unha salvaxada. Entón eu estou máis que encantado coa acollida que tivo. Comentan por aquí como se chama, Alén, creo que Alén, comentamos. sí. Eu teño por aquí este de aquí. Aí está. Entón, se alguén lle interesa logo, pode contactar con el, se non que contacte connosco e xa lle pasamos o contacto. E, bueno, para ir avanzando, os lugares nos que ti recolliches todas estas lendas, non? Están a sufrir, igual que, bueno, gran parte do rural galego realmente están a sufrir un proceso de despoboamento moi acusado. Entón, como entendes ti que pode afectar este proceso de despoboamento a todo o que ten que ver coa mitoloxía, coa tradición oral e coas lendas? Sí, bueno, a ver, tristemente aquí eu quero facer bastante fincapé nos datos, non? Porque certamente pois as cifras son tremendas. Para poñer en cifras e que a xente se poida facer unha idea, estamos falando de que Galiza veu morrer 1.350 núcleos de poboación nos últimos 10 anos. Datos oficiais. 1.350 nos últimos 10 anos, que deben sumarse a outros 2.106 dos que tan só fica a lembranza de ser ocupados en épocas o suficientemente recentes como para que non perdesen a categoría de habitável por parte da Xunta de Galicia. E logo hai un dato moi importante que ten que darse en relación ao libro, a estas historias, a esta contorna, que se ven as provincias orientais de Lugo e Ourense son as que sofren o etnocidio de forma máis forte, no eixo litoral, que supostamente o que ten pois ese dinamismo económico,
é precisamente a área circundante, as serras do Cando e do Candán, as que rexistran os datos máis semellantes ou incluso piores que os das provincias orientais, que os de Lugo e Ourense e sobre todo as zonas criminais que son as do Courel e os Ancares. Entón, hai unha cousa moi curiosa que teria que facer a todo o mundo replantexarse as cousas e pensar que Xosé Manuel Beiras ten unha frase no Atraso económico de Galiza, ese famosísimo libro, que di: mentres que en Castela, Aragón e Andalucía desapareceran nos anos 1960 moitas vilas de centenares de habitantes, na Galiza se mantiñan milleiros de núcleos con menos de 20 habitantes. Vos representantes da nosa pauta habitacional, herdeira da distribución castrexa, onde a parroquia constitúe a forma natural de agrupación popular. Bueno, esta frase que escribiu Xosé Manuel Beiras pois nos anos 80 está hoxe falsada, xa. Hoxe vemos, como digo, nos últimos 10 anos 1.350 núcleos de poboación abandonados. Ao redor do 90% das parroquias do país perden poboación. Temos as cifras de nais maiores de 40 anos máis altas de toda Europa, xunto coas da Laponia en Finlandia. O noso índice sintético de fecundidade, que é o que ten que asegurar o reemplazo xeracional, está un punto por debaixo. O reemplazo xeracional é 2,1, o índice na Galiza é 1,1. O éxodo agrario ou rural continúa a ser galopante e a emigración, que é selectiva, porque cos que se ceba e coa mocidade en idade de traballar, expore aínda máis a situación. Estes son os datos cos que temos que traballar agora mesmo. Os datos que teñen que facer saltar todas as alarmas. Entón, pódese dicir, sen medo a equivocarse, que polo menos nestas áreas que eu traballei, igual que en todas as provincias orientais, calquera núcleo de poboación, calquera, das comarcas de Terra de Montes e Tabeirós e Pontevedra, son hoxe moito menos importantes cultural e dinámicamente do que algún día foron. Entón, eu, por exemplo, cando recollía os relatos, dábame de conta de que moita da xente coa que falaba contábame que os seus pais ou avós naceron en vilas que hoxe xa non existen, que non queda máis que a estampa de casas, canastros, cortellos e marcos tragados polo monte. Estamos falando, pois, de Bicho Puntino, estamos falando do Portasouto, estamos falando das Gromas, estamos falando de Arufe, todos no mesma área, unha área, pois, minúscula, non? Que nas que queda, eso, pois, a fantasma do recordo. E o que é moi importante, o que hai que facer tamén moito fincapé, que contaba unha persoa outro día que estaba asinando libros, que realmente se preocupaba por este tema, que era a toponimia, cando estábamos aí asinando na Feria do Libro de Pontevedra, que coa morte da vida nestes lugares, como estamos vendo, tamén morre un pouco de nós e morre un pouco da nosa historia, porque morren ríos, morren cumios, morren montañas, morren vales, e morren lugares que xa nunca van ser chamados, que os nomes que os teñen por un motivo forxado durante séculos e séculos por historias deses lugares que mantiveron viva a tradición, xa se perderán para sempre. Están condenados ao esquecimento, ao ostracismo, e morren desa forma pois milenios de historia común e da herdanza dos devanceiros, toda esa herdanza que nos deixaron. Respecto das que están aínda vivas, pois tristemente pódese apreciar o sangrado dándose unha volta por elas, non? Nas miñas vilas, nas fragas de arriba e de abaixo, somos de arriba, fraga de abaixo, laxoso de arriba, laxoso de abaixo. Pois, bueno, agora mesmo temos máis casas abandonadas que ocupadas. A xente que resiste é como darse unha volta pos muiños. Os muiños pois xa non queda ningún no país. A xente que resiste, que está presta para morrer, na súa inmensa maioría, e con ela as historias do lugar, sen que ninguén faga ese reemplazo xeracional, conviven pois con muros de cachotería, casas en tellado que pois cedo non resistirán máis en pé e non hai ninguén interesado en reformalas, e o fume das chimeneas cada ano sai de menos casas, e nas pradarías e nos vales xa non hai ninguén que os limpe, provocando desa maneira pois os problemas dos lumes, e todo queda ancorado na lembranza dun tempo que foi mellor, non? Así mesmo, pois, as antigas tendas, os bares, as tabernas, os restaurantes, que son tan importantes no mundo rural, porque son os catalizadores da vida social, fecharon. Porque fecharon os antigos donos, ninguén os quere coller. E no seu lugar, co que atopas agora mesmo, cando vas por estas vilas, pois son decenas de necrolóxicas que colgan dos farois, que é a estampa clásica, pois de Fornelos, de Soutelo, de Cerdedo, de Ponte Caldelas, abocando pois ese rural á extinción. Entón, como inflúe todo isto? Pois a desaparición destes usos de vida rurais constitúe unha perda incalculable, porque se abandonan as formas de vida tradicionais e se perde a sabedoría campesiña, perdemos miles de anos de historias, perdemos mitoloxía,
perdemos lendas e todo eso que foi construído xeración tras xeración ao longo de milenios, non? Ademais, hai que ter en conta que isto é moi importante, que as universidades, as escolas sempre promocionaron este proceso, porque hai unha idea que di Pierre Bourdieu, que eu estou totalmente de acordo, que para a xente do rural a cultura da academia sempre supuxo a aculturación dos saberes rurais e dos saberes campesiños. Eso non vale, eso non ten utilidade ninguna, o que tes que estudar é isto. E cal é a importancia sobre todo de todo isto? A importancia que ten é que se perdemos isto, perdemos a identidade. Perdemos o feito diferencial. E que é un pobo sen identidade? Non é nada. É un pobo sen historia, é un pobo sen pasado, é un pobo sen tradición, e o que é, sobre todo, é un pobo sen futuro. Por iso é tan importante protexelo e conservalo. Comentan aquí que tes toda a razón, que a tope cos bares. Hai un tema aí que, comentabas antes, así un pouco da estadea, da Santa Compaña. É unha pregunta así un pouco chorras, pero, que dixen, a ver que nos comentan sobre iso, non? E por que nas cidades non temos testemunhas de ver a Santa Compaña ou, por exemplo, pois, a unha moura? Non é unha chorrada, é unha pregunta, ademais, moi boa, non? Porque eu creo que a resposta disto é que o costumismo, pois este costumismo máxico, este costumismo rural, está intrínsecamente ligado ás lendas. A escuridade, os animais, as bestas e o monte e sempre potencian os relatos. Eu recollín, ademais dos relatos como falábamos de aparecidos en vida, mortos e demais, outro dos que se repite moito pois son esas aparicións da estadea, nos cruces de camiños, que ás veces pois con finais recollo algún no libro pois que é moi cachondo, de ao final resulta que non era Santa Compaña, descúbrese o que era, porque xa a xente vai sugestionada, pero porque é o que invita, non? Pois unha noite de inverno gardando gando polas corredoiras de carballeiras, que xa cada vez quedan menos, agora son corredoiras de eucaliptais, pois coa luz da lúa, o son dos paus, os xabarils cruzando e demais, todo estes relatos se potencian, non? Nas cidades, coa luz eléctrica, en todos os lugares, é moi complexo que xurdan estas historias, é moi complexo escutar un son, eu recollía moitas, o que dicía, recollía moitas historias co lobo, é moi difícil, pois, ver uns ollos na escuridade, é moi difícil que teñas ese medo xa que te fai escutar. Nos, cando temos medo, pois todos os nosos sentidos expándense moito máis, cando estamos na cama, nunha vila que non coñecemos, nunha casa que nos dá medo, pois, cando se apagan todas as luces, escuitamos moito máis do que de día. E entón, pois, na cidade é moi complexo, como digo, con esa luz eléctrica que xurda nos relatos. E tamén, quizáis por iso, é polo que na Galiza conservase tanto a mitoloxía e ata tan tarde, porque, pois, o noso illamento, en primeiro lugar, co resto do Estado español, e, en segundo lugar, pola nosa pauta habitacional, como ben dicía Beiras nese caso, que é herdeira da distribución castrexa, moi illados, pero nós non temos como teñen en Castela, kilómetros e kilómetros sen núcleos de poboación, senón que aquí pois é constante. Pois esa orografía dispersa no territorio tamén axuda a potenciar ese relato e que na Galiza se mantivese tanto. Eu creo que tamén pois por iso se mantén moito na parte de Euskal Herria, tanto en Euskadi como en Nafarroa. E logo, para min, o que sí, que é moi importante, que eu sei que é difícil, non? Porque para min o fundamental era que a novela estivera ambientada nun tempo actual. Porque a pesar de que, como digo, é moi chocante casar os móviles, como meto eu, o WhatsApp que eu meto na novela, como quen di, coa Santa Compaña, do que sería moito máis sinxelo facelo, non? Cunha Galiza do século XVIII, carro de bois sen luz eléctrica, sería moito máis sinxelo, pero eu quero facelo na actualidade porque o que sí que quero transmitir é que o rural é algo actual, é dicir, o rural é unha oportunidade de vida perfectamente válida para a xuventude, para a mocidade. Eu teño moitos amigos que viven e traballan del, e non hai que transmitir sempre, constantemente, isto que se ve moito, non? Pois a perda do rural, que parece que é toda unha elexía, un canto, unha morte, pois tamén hai que transmitir que algo moderno, algo actual, en todo o que poda acontecer no día de hoxe. Por iso tamén quixen darlle ese punto. E como adaptar, entón, estas crenzas, estas lendas milenarias á modernidade, ao século XXI? Bueno, pois
As lendas para adaptalas ao século XXI, as lendas son as mesmas, a historia é a mesma, o que pasa é que todas as lendas, a fin de contas, toda a antropoloxía é dinámica. As lendas non foron as mesmas por exemplo, 2000 anos de historia atrás, senón que van evolucionando co tempo. Así como non era o mesmo, pois os tempos de Roy Xordo, dos que os tempos de Pepa Loba tampouco son os mesmos tempos os de Benito Soto cos nosos, non? Non se contaban as historias igual en cada etapa histórica. Por lo tanto, eu creo que cada xeración pois ten as súas particularidades e a antropoloxía é moi sabia, a tradición oral é moi sabia e sabe adaptar estas cuestións pois a estes temas, non? Eu pois lembrome, eu acabei xa recollendo destas historias que recollías, pois xa eu recollí historias de dispositivos electrónicos que falaban por voz de xente que non estaba, non? Entón, pois esta é unha forma de que do cal se pode facer este casamento entre a actualidade, a modernidade e as lendas que levan séculos aquí. E bueno, xa avanzando e mudando un pouco de tema, entre comiñas, outro día cando falaba contigo, ti comentabas que en Galiza tiñamos, a ver se o explico ben, que tiñamos un fenómeno antropolóxico casi único, que aquí temos a maior concentración de religións por superposición e non por conquista. Dicías, algo así, igual estou metendo ao canal, algo así comentado. Entón, explícanos un pouquiño máis isto, de xeito breve. Sí. Bueno, a ver, de xeito moi breve. Nós temos un fato espectacular antropolóxicamente, eu de feito, pois, lembrome como un fato curioso para a promoción do que temos que facer do noso. Eu estaba na universidade estudando antropoloxía e estudaba as illas Trobriand, que sí, moi importantes por Malinowski, ou estudaba Levi-Strauss, ou estudaba os Boer, pero cando ti encontras esta antropoloxía tan rica, tan bestia que temos no país e ves que non está nada explotada, dis como é posible que eu estivera cego cara a estas historias. E por qué? Porque no país temos un feito fundamental e único no mundo, que é que aquí tivemos unha morea de religións e unha morea de culturas que se foron superpoñendo unha tras outra, pero en vez de facelo por conquista, que é o método habitual, chegas ti, borro todo o teu, fago pois unha limpeza étnica, escravízote, e meto o meu, fíxose sempre por asimilación. Entón, eu sempre traballo cunha hipótese, isto é todo de colleita propia, que é a seguinte. Nós atopámonos coa seguinte tesitura. Imos facer un percorrido histórico moi rápido, como que facía Castelao Branco de Gloria. Nós vivimos nun país, nunha terra, na Galiza, na que hai pois 3.000 anos había uns habitantes que eran as xentes da época megalítica que deciden pois estabelécense neste país coas súas crenzas, non? Pois por poñer un exemplo, arrincano as lousas do Monte Gorneiro unha a unha, fan o seu dolmen de Dombate e sabemos que tiñan os seus rituais moi entrocados con cousas que aínda se fan a día de hoxe, cos ex voto, porque conservase no dolmen de Dombate, pois todo pola arqueoloxía, temos unhas figuriñas moi pequeniñas con formas antropomórficas que se supón que eran pois protectores, unha especie de espíritus, co que pensan os estudosos que protexían as casas, etcétera, etcétera. Avanzase na historia e temos aquí os castrexos, a cultura castrexa. A cultura castrexa tiña unha chea de deuses, pois moitos consérvase, a Taecina, Baélico, Endobélico, Lug, Lar, que era protectora do hogar, Sucelus, etcétera, etcétera. Mesmo no Cando temos a Candamius, e chegan os romanos, eles tiñan, pois as súas tradicións, cousas que se entrocan tamén, como digo, na actualidade, pois trans alucinóxenos que hai quen quere estudar, mesmo fenómenos actuais como a gaita de sapo que estaba presente na Fonsagrada, que se pensa que ven destes momentos, etcétera, etcétera. Avánzase no tempo, chega a conquista romana, unha conquista que foi tremendamente dura, tanto na Limia, que non daban cruzado, porque pensaban que o Ponte Limia era Oletes, porque os romanos daquela, pois claro, crían a religión grega adaptada aos nomes latinos. E logo, pois, as historias do Medulio, non? Desa valerosidade que non daban conquistado, tardaron moito máis do que dos galos, que quedou pois esa fama. E no momento no que entran, os romanos fan a asimilación da cultura que aquí había, que xa se fora pois facendo unha simbiose, ou da simbiose todo o rato constante,
e adaptan aos deuses castrexos cos deuses politeístas romanos que eran os mesmos cos deuses gregos, non? Entón, por exemplo, no Cando temos que aparece Júpiter Candamius, Júpiter de Júpiter e Candamius do que adouraba nos castrexos ali. Vemos, por exemplo, no Facho de Donón, un castro que eu lle recomendo a todo o mundo, espectacular, no Alto de Bueu, que aínda se manteñen esas aras de romanas, castrexas, etc. Chega un momento determinado, cando cae o Imperio Romano, xa con certo cristianismo, no que chegan os povos bárbaros. En toda España establecense os visigodos, outro feito de ocultación histórica que temos aquí fundamental. Ti pregunta ao teu avó quen eran os visigodos e calquera avó da Galiza saberá dicirte os nomes de todos eles porque probablemente estuvo a lista. En cambio, pregúntalle quenes eran os suevos e non terá nin idea. Cando os visigodos, na gran parte da historia de Galiza non tiveron nada que ver con o noso país porque aquí estableceron os suevos. Ademais, unha historia fantástica, espectacular, unha historia do primeiro reino articulado de Europa, primeiro que foi unha división parroquial, unha historia cando nos chegan os celtas dende as illas no prelado de Maeloc na Bretaña, etc. Esta xente que ven de Centro Europa, Norte Europa, trae consigo unha religión que é a religión wotanista, unha cousa semellante á maxia wicca na actualidade, que entra en simbiose con todo o anterior, megalitismo, castrexos, politeísmo román. Cando os suevos, nun momento determinado da historia, deciden pasarse ao cristianismo, van a facer, pero non o catolicismo, senón que se van pasar ao arrianismo, que vai ser un cristianismo diferente, que vai negar a tripla Espírito Santo, Deus e home na mesma persoa, etc. Cando o arrianismo perde popularidade, van a gañar o pristilianismo. E entón aquí temos xa a primeira mistura grande que eu creo que de todo anterior, non? Porque temos misas que se celebran no aire libre, nas que ao mesmo tempo que se reza a Deus se sabe que se entra en trance alucinóxeno, que hai cogumelos ou sapos, hai danzas a chuvia, hai pedir case que un culto animista en un culto cristián, hai sacerdotisas. Cando o cristianismo dura e aguanta aquí, moito despois de que sexa executado en Tréveris por un papa galego, de que sexa executado en Tréveris, aquí vai entrar xa definitivamente o catolicismo, pero que temos? Temos un catolicismo que é todo anterior. Temos un catolicismo que do que xorde un país místico e mítico, esotérico e agoireiro, porque, a fin de contas, cremos no mesmo no que crían os nosos devanceiros de 2000 anos. Nos cremos na iauga, a que lle pedimos cousas, a que lle facemos diferentes romaxes, diferentes rituais, cremos nas montañas, por exemplo, no Pico Sacro, non se lle pide nin a Deus, nin a Virxe, nin os santos, senón que se lle pide as montañas. Temos os comulgado un monte, que é o Monte Pindo. Temos os exvotos, por exemplo, en Santo André de Teixido, en Amil, que eran como esas figuriñas que había no megalitismo. Adouramos os santos como se foran deuses nos petos de ánimas. A xente pídelle por cada cousa un santo, como se fóramos politeístas. Deus hai un, supostamente, no catolicismo. A xente pídelle por cada deus, cada santo pídelle unha cousa. E entón, xorde toda esa mitoloxía, esas figuras da Santa Compaña, da procesión das xás, que mesmo a Igrexa vai potenciar. A min falábanme que no rural, a xente maior lembrase de ver a curas botándolle responsos nos cruceiros a ninguén, que eses ninguén non eran ninguén, senón que lle estaban botando responsos á procesión das xás. Entón, atopámonos con todo este con templos ninfáticos que van ser cristianizados, como é o caso de Santa Eulalia de Bóveda, por poñer un exemplo. Atopámonos con castros que van ter no lugar onde se supuña que tiñan o templo a igrexa, como podese ver no Castro da Troña. Imos ver como se cambian as dialécticas, imos ver como no noso catolicismo adouramos serpes, como peregrinamos a montañas que xa eran máxicas no pasado, que isto logo podemos tratar un pouco mellor cando se fale do Seixo. Pero xurde todo iso, xurde unha cousa espectacular, e sobre todo o que xorde é que, segundo os datos, somos a nación de Europa que ten un maior índice de superstición. Cal é a miña teoría? Isto non hai bibliografía sobre isto. Cal é a miña teoría? Que probablemente toda esta
superposición de culturas, esta simbiose de culturas que se foron asimilando unha tras outra e non conquistando e erradicando, que provoca que se teñamos esa forma de ser, esa, pois, o recurrir aos meigallos, o pregar, o que estou falando de todo isto, todas estas tradicións milenarias que podense atopar sempre imaxes de isto é o mesmo que se facía aquí, isto ten relación con isto outro, eso fai que xurda no país esa grandísima mitoloxía e, sobre todo, esa idiosincrasia e esa forma de ser, como digo, que moitas veces nos leva a ser máis do alén e do aquén, que nos leva, pois, a ter métodos apotropaicos a moreas, a saber como defendernos de cousas que non existen como bueno, non existen, cuidado, cousas como a Santa Compaña, figas, meigallos, etcétera, etcétera. Entón, pois probablemente teña a súa orixe en todo este pasado histórico, mítico, místico e agoireiro, como digo. Bueno, e a hora de construir todo este mundo antropolóxico, todo, bueno, esta oralidade, como pode influir aí o idioma? Como pensas ti que influiu o galego, pois eso, nas lendas, na tradición oral, todo isto que estamos a tratar hoxe? Pois mira, o galego, eu son un seguidor dunha teoría sociolingüística que a mí me parece fermosísima, pero moi certa. Hai unha teoría, que é a teoría de Sapir-Whorf, que di que as persoas e os povos ven a vida de modo diferente segundo a lingua que falen. Eso é unha cousa fundamental, non? Hai xente, seguidores da teoría de Sapir-Whorf, que consideran que son a vía débil, que influen en cousas menores. Pois, por exemplo, cos povos inuits, o típico que se conta, non? Son capaces de ver o mundo de forma diferente que outros povos, porque son capaces de ver o branco e o que para nós é branco, para eles non é, porque teñen pois máis de 100 formas de nomear o branco. Esa é a hipótese leve, o Sapir-Whorf leve. O Sapir-Whorf forte di que a nosa lingua moldea absolutamente toda a nosa forma de ver a vida e toda a nosa forma de vivir. A min gustame esa idea. Gustame quizáis porque son tamén unha persoa bastante romántica e porque non hai comprobación empírica para saberlo a día de hoxe. Pero certamente creo que a lingua é un factor fundamental en toda a nosa tradición. É un factor, pois, máis dunha idiosincrasia e dunha, como toda antropoloxía, imos ver, a antropoloxía non é máis que a historia dun país, moitas veces que explica a historia, é unha historia, pois, da xente que moitas veces explica a historia real, as cousas para as que nun momento non había explicación, e hai infinitos exemplos sobre iso, e que non é máis, baixo o meu punto de vista, que unha escada infinita. Eu vexo como unha escada infinita, como unha lingua de linguas infinita. É unha lingua de linguas infinita que vai moldeando o sentimento e o ser dun pobo, dun país, dunha terra, dunha idiosincrasia, non? Eu sempre digo, cando fago o traballo antropolóxico, que cando eu falo cunha persoa que me conta estas historias, a fin de contas non é máis do que a última escada, pois dunha que se eleva até os albores e o amencer do tempo do país, que se vai moldeando, que é dinámica, que é viva. E nesa superposición, a última lingua que te está falando, non? O momento no que se condensa 3.000, 4.000 anos de historia para trasladarte a ti isto. E nesa relación, nesa última escada, nesa última lingua, ten importancia tamén o galego. É dicir, falamos unha lingua que foi construída no país, pois, se ven os primeiros textos en galego, poden non chegar aos 1.000 anos de historia, así que estamos falando de que nós, por exemplo, conservamos verbas que viñan da linguaxe castrexa, por poñer un exemplo, non? Eso xa ten, pois, polo menos 2.000 anos de historia. E son miles de anos de historia que se forxan nesta terra, que van moldeándoa, que van dando, pois, forma a un pobo, a un espírito, a unha idiosincrasia que todos temos, independentemente do que sexamos, do equipo de fútbol ou da ideoloxía, senón que é o espírito dun pobo. É unha cosa que subxace máis alá de todo iso, non? Unha cosa que non podemos ver. Son, dixe Castelao, esas luciñas que alumean o noso pasado, o noso futuro e o noso presente. Pois niso tamén está o galego. E o galego tamén é quen moldea estas historias, quen moldea a nosa forma de ver o mundo, que moldea o que creamos ou non creamos. E probablemente unha persoa que non viva en galego, o que non sexa galega, non poida vivilo como nós. Poderá vivilo dunha maneira pois tamén moi especial, moi forte, pero eu creo que non como porque isto foi para o que foi creado.
Entón, a lingua ten un factor fundamental que temos que protexer, preservar e defender do mesmo xeito que se fai, pois, calquera patrimonio. Como dicía Castelao, a lingua é o noso patrimonio máis importante, máis do que a Catedral de Santiago de Compostela, porque non é unha obra de arte, sino que é unha matriz inesgotável de obras de arte. Eso é unha realidade. Efectivamente. E bueno, eu despois estamos falando do idioma, vou volver atrás e todo, e é para tocar os sitios nos que ti fixeches e faz o teu traballo de campo, non? Nun deles hai un lugar moi senlleiro, moi coñecido por todo o que estamos a falar hoxe, non? E este é o Monte Seixo e o Portalén. Entón, para que non o coñeza, contanos que podemos atopar neste lugar e bueno, historias que coñezas que estean asociadas ao que o Monte Seixo, o Portalén. Bueno, antes que nada, cando hai que falar pois do Seixo, neste caso da Porta Balén, hai que citar as fontes, non? Entón, Portalén, en concreto, é unha creación, esa palabra, é unha creación que fixo o etnógrafo Carlos Solla, que é integrante do colectivo Capitán Gosende, e un dos cales dos que desde aquí, agora que teño esta oportunidade na plataforma, querería agradecer pois a posta en valor do patrimonio e as actividades a prol da memoria e da dinamización da comarca, non? Moitos deles pois son unha morea infinita, desde Capitán Gosende, o colectivo Portalén, o colectivo Galicia Verde, os amigos da Casola, etcétera, etcétera, xente que mantén viva esa tradición, non? Entón, bueno, no caso da Portalén, eu en concreto, pois, eu creo que a persoa que mellor vai explicar todo isto sería Carlos Solla, porque é o verdadeiro experto nisto, pero, bueno, eu, o meu informante, o meu amigo que iba ali en Caroi, pois, o que se conta, non? É que é un lugar moi abogoso, un lugar que sempre tivo unha gran espiritualidade. Neste caso, a xente chamalle a Porteliña, aínda que ten varios nomes. A min chama moitísimo a atención no Seixo, en concreto, pois con este amigo meu, a nomenclatura que teñen de todo, de calquera outeiro, de calquera rocha, pero mesmo das rochas. Esta rocha é a rocha de, pois, bueno, hai algunhas famosas, non? O outeiro dos ladróns, o outeiro dos fuxidos, pero en concreto, pois, de todas. Esta a rocha grande, a rocha pequena, esta chamanlle a Manueliña, etcétera, etcétera. Pois esta xente chamalle a Porteliña, a porta o que se coñece despois do nome que lle puxo Carlos Solla como Portalén. O que é un lugar moi sagrado, é un lugar que foi moi sagrado e un lugar que segue sendo moi sagrado, moi abogoso para a xente do lugar, non? E que o vive. Entón, pois está esa historia clásica, esa tradición que se conta, non? Que bueno, a Portalén, para que non o saiba, pois son dúas rochas no Monte Seixo, no Alto do Seixo, e que leva pois un lintel por enriba facendo unha porta, por iso lle chamou Calros a porta o Portalén, porque pois a historia esa quer dicer que no lintel da porta conflúen todas as forzas do universo, supostamente, pois segundo tradición castrexa, conflúen todas as forzas do universo e calquera persoa que cruce a porta é quen de poder entrar no alén, falar cos mortos e será o vento o que lle responderá e sempre ten que volvar pois polo mesmo lugar polo que entrou para non quedarse no mundo dos mortos e, bueno, non quedar ali como a xente que vai coa Santa Compaña que vai morrendo pouco a pouco, non? Pero o que sí que se sabe é que ese lugar sempre foi un lugar moi sagrado, pero como moitos sitios no Seixo, xa non por sagrado, senón porque o Seixo ten é un lugar, en xeral, un lugar moi especial para aqueles que o coñecen, pois é un lugar que ten un culto inmemorial, é un lugar ao que se lle atribúen numerosas características máxicas, e é todo, non? Como digo, calquera lugar. Hai escenas de outro tempo. Estamos falando de construcións como a neveira, que se empregaban para gardar o xeo, ata unha fauna espectacular que está composta pois por garranos, que xa eran os cabalos galegos dos que falaban os romanos pola súa forza, por lobos, por boitres. Como digo, nesta época, pois sábese que os castrexos tiñan un dos moitos deuses que se veneraban, ademais eran diferentes nun lugar e noutro. Sábese que aquí estaba o Candamius, que de feito pois é cando chegan os romanos, cando lle chaman o Júpiter Candamius, nese afán, como digo, asimilacionista.
Mesmo tamén ten puntos de memoria histórica e de resistencia, porque o Seixo foi un lugar moi importante para as columnas de fuxidos que no momento pois do golpe foron refuxiarse no monte e foron pois a organizar allí pois esa resistencia, como digo, ou polo menos pois moitas veces tamén por descoñecemento do que estaba acontecendo, a xente marchaba para o monte, entón aí pois o outeiro dos fuxidos, é un lugar que ten unha historia como digo, tremenda. O culto no Cando, mesmo no Seixo, é moi extendido, non? Hai dende historias creadas e xeradas da mesma morte. Por exemplo, hai un sitio moi fermoso que chaman o Moreón das Pedras, que está polo camiño que leva a Barcia. Pois contase que hai un rapaz novo que estaba sacando gando hai moitos anos, foi atacado e asesinado por un lobo. Hai quen di, claro, logo pois hai quen di que ese lobo era a reencarnación de tal aparecido, por un meigallo, polo que fora, e a xente pois ia deixando unha pedra en lembranza deste rapaz, eso que chaman o Moreón das Pedras. Até historias pois de bruxas aparecidas, pasando por noites de inverno nas cais a xente te di que atopa a estadea procesionando, non? Eu, pois, tive a sorte de estar moito no Seixo, coas vestas, recorrelo ben con informantes e guieiros de primeira categoría e, sobre todo, escuitando moito e aprenderes. Agora ben, agora sí, é unha cousa moi importante que eu creo que temos que ter moi en conta. No caso, por exemplo, do Portalén, da Porteliña, ter cuidado, isto temos que tratar despois de como se trata a tradición, non? Hai que salvagardala, hai que respectala, pero hai que facelo dunha forma moi cuidado, porque moitas veces, dando un relato que non é o que se corresponde co xeito de vida etnográfico, antropolóxico, coas xentes do lugar, pois podes entrar no campo do friquismo, non? E chegar a puntos de ritualizar unha cousa que está viva. Porque estamos falando que, a fin de contas, no Portalén, na Porteliña, é un lugar a que a xente do lugar vai, non? A xente do Seixo vai, a xente da Barcia vai, mesmo hai unha romaxe na cal se leva o santo, se non me equivoco, da Barcia, súbese ata moi pertiño da Porteliña, que hai unha cruz, xusto, mira que curioso, unha cruz, como en tantos outros sitios de culto pagán, pois como a Pedra da Serpe de Gondomil, non? Ou como falaba o Castro da Troña, ou Santa Eulalia de Bóveda, que se pone esa cruz para dicir, mira, ti vas pola porta, isto está moi ben, non te vou dicir que non quites este culto, porque senón ímolo facer peor, pero, ollo, lémbrate que aquí hai unha cruz, que isto é cristiano, trocas a eléctrica e punto pelota. Pero unha cousa viva, non? Unha cousa que a xente segue polo cal segue subindo, entón, aínda calquera persoa pode comprobalo, igual que en Santo André de Teixido, pois se sube agora mesmo a Porteliña atoparánse candeas acesas, esas, porque son as ofrendas que fai a xente, non? Pois moitas veces para queimar o meigallo e atoparánse candeas acesas, atópase pan, atópanse algúns froitos secos, atópanse panos colgando das árbores, atópanse moreas de pedras. Entón, pois, como digo, é un punto máis desa sacralidade galega que mistura o pagán co cristiano, na cal, pois, podemos atopar, podemos ver este tipo de cousas, non? Podemos ver cultos pagáns misturados con cultos cristianos, xente que sube para queimar o meigallo, de paso para pedir pola familia, para cruzar pola porta e cando ve a cruz botar un responso. Entón, é un lugar espectacular que eu lle recomendo a todo o mundo que suba, porque é un lugar moi especial, un lugar, pois, todo Cando, todo Seixo, un lugar no que hai moitísima espiritualidade. E nada, se tes a oportunidade de poder entrevistar a Carlos, que te conte un pouco, pois, as historias que lle apareceron facendo roteiros, que eu sigo moito pola páxina que ten de Tabeiróns e Terramontes, nas que conta xente que lle acontece, facendo roteiros que suben, pois, xente que tivo experiencias paranormais, de aparecidos, de cans que aparecen e saen, entón un lugar, pois, moi especial, certamente. Sí, ademais, é un lugar que ti comentabas, está a mí unha cousa que me chamou a atención, moi cristianizado, que ten moitísima moitísimos lugares, Penede non sei onde, logo incluso tamén petroglifos, non? Restos, algún castelo medieval, tamén é certo que está moi agredido. Sí, Mamos tamén moi agredido tamén por todo o tema eólico. Por todo o tema eólico. Sí, e dende hai anos, ademais, agredido e polos lumes tamén, pero sobre todo pola industria eólica. Pero é un lugar fascinante. Eu
lembro xa de eso, hai anos, creo que comentaba contigo outro día, dun roteiro que organizábamos o centro social ali, ademais con Cal Rosolla, e un sitio fascinante que non é só, porque moitas veces a xente queda só co que é o Portalén, pero non coñece todo o que hai por ali arredor, que é moitísimo máis que iso, non? Digamos que é o que máis se coñece, o que máis se popularizou, pero non é único. Non é Exacto. único, un sitio cunha riqueza tremenda. E riqueza son non somente por historias, como digo, pois eso, Outeiro dos ladróns, dos fuxidos, Portalén, o Moreón das Pedras, senón tamén por construccións, polo Matalobos, pola Neveira, que son vestixios de outro tempo, tamén deste, e tamén pola valor paisaxística e de fauna, como digo, ten unha biodiversidade de animais moi fermosa e sobre todo ten algúns paraxes, en concreto o final do Seixo, onde está o Miradoiro das Tres Rías, o Miradoiro onde Cal se ven as Tres Rías, é unha fermosura. Entón, eso, ver a Ría de Vigo... Podes ver as Cíes, incluso, podes ver as Cíes nun día despexado, non? Sí. Exacto, estás nun punto alto, eso sí, a xente que teña cuidado, porque eu subín moitas veces e acho que vin as Tres Rías unha ou dúas, porque sempre hai algunha, ao estar tan arriba, ali hai un microclima, sempre hai néboa, mesta, ademais, entón, pois, bueno, é difícil, pero é fermoso estar ali no máis alto da serra e ver as Tres Rías, non? Entón, un lugar, a verdade, que é fantástico. Eu debín de ir 4 ou 5 veces e non hubo unha sexta, eso sí que teño que contar, porque o fai, pois que sería, hai 3 semanas ou así, eu creo que foi o día dun partido de Eurocopa, que era un sábado, non sei se era España-Polonia ou algo así, que facía bastante mal tempo, fomos dende Vigo e ademais esta vez fomos dende Vigo por Fornelos, polo Pelete, todo por ali, non? O sea, xa non fomos polo tal... O sea, levounos xa 1 hora e pico, pero que non fomos capaces de chegar arriba porque había nalgúns puntos tanta néboa que era imposible pasar polos camiños, o sea, non vías directamente nada e non sabías se se podía cruzar un animal. Pois despois de estar 1 hora e pico no coche, foi chegar ali, tivemos que dar volta e xusto cando baixábamos para Cerdedo estaba todo despexado e era en plan o sea, un microclima total. De verdade é normal, eu digo, que é normal que aparezca tanto a Santa Compaña por aquí, porque con estes tempos eu teño... Eu fiquei perdido máis dunha vez por ali de noite coa Vesta, que coa Vesta é terrorífico, co coche ainda bueno, pero días de noite, néboa, totalmente todo pecho, somente ves as estrelas, ves o luar é o único que te dá un pouco de luz, e de verdade que entra un mal corpo por dentro, porque diste aquí a xente que te fala, eu que estou recoñendo todas estas historias, que xa vou sugestionado e que o ves, este Nadal, por exemplo, estivo fermosísimo porque caeu unha nevada tremenda, eu subí na nevada e ás veces está criminal, eu, pois mira, coa Vesta dende Caroi, subín alá por Xaneiro cando fomos gravar coa TVG, e estivemos a piques de non poder porque estaba moi mal o terreo, e logo subín co coche dende Carballás o día de deixando aí un aparcamento pois donde a estación eléctrica, eu porque o coche meto como se fora un saxo, pero eu como se tivera un jeep, meto por onde sexa, pero vamos, para subir tela cuidado, Sí, a verdad que sí. Bueno, vamos a ir entrando xa na parte final porque vamos camiño dunha hora e 20 minutos. Eso, a xente se quere facer algunha pregunta que me vaya deixando aí polo chat e xa vou introducindo. Entón, eu, así para ir entrando nas últimas preguntas, tendo unha riqueza tan grande a nivel antropolóxico, ti pensas que se promociona o suficiente ou non? E, por outra parte, pensas que a sociedade realmente ten interese por todo este campo da antropoloxía, das lendas, dos ditos, etcétera, non? Ou, polo contrario, que hai unha ruptura coas nosas crenzas, coas nosas tradicións, xa dende hai uns anos atrás e na actualidade nas novas xeracións. Sí, nesta parte é unha cousa que a verdade tiña moitas ganas de falar. A ver, no primeiro que é na parte da promoción. Eu penso que en primeiro lugar, cando falamos de promoción debemos de ter moito cuidado, porque a promoción é unha cousa ben delicada. Hai que saber manipular o relato para non caer na ritualización, porque a ritualización petrifícase e morre, e convértese pois unha cousa nun adorno. Entón,
Eso de, moitas veces, sobre todo dende as instancias gubernamentais, e non só gubernamentais, senón tamén moito da empresa privada que tira por aí, converte a tradición, que é unha cousa viva, a antropoloxía do país, que é unha cousa dinámica, nun ornamento folclórico ao servizo do friquismo, basicamente, e da propaganda. Punto pelota. Esa é a cousa. Isto, como digo, é historia viva. Isto está en permanente construcción, isto é patrimonio inmaterial que debe ser protegido e preservado, pero ao mesmo tempo ten que ser ollado cunha perspectiva normalizada e sincera. Entón, hai que respectar a cultura xerada non tentando aproveitarse dela con fins lucrativos. Entón, é por iso polo que eu tamén no momento anterior quería agradecer as diferentes asociacións que loitan por iso dende esta perspectiva sincera, non? De nada vale termos, por exemplo, vale moito máis mantelo como está e contalo, pero contalo eso, dende unha visión de respecto sincera, entendendo que é algo vivo, entendendo que é algo que a xente fai non por ornamento folclórico, sino que fai porque realmente temos esa crenza, así como collemos, pois, o maio, como nos lavamos a faciana o día de San Xoán coas ervas de San Xoán, que son tradicións vivas. Por exemplo, na Porteliña a xente sube porque realmente é abogosa para eles, igual pois que no Pico Sacro, igual que no Pindo, e fanse os exvotos e as ofrendas, etcétera, etcétera, porque é unha cousa viva, é parte da nosa tradición. Se a promoción, polo que vai, é por dicir que o Portalén é o lugar no que se fala cos mortos, o que imos ter é friquismo, non? Entón o que imos ter son unha banda de satánica que te vai ir a matar un gato e facer un ritual, e imos ter a Iker Jiménez facendo un programa de televisión sobre o demo na Porteliña. E iso que provoca? Iso provoca a morte do real, a morte do verídico, a morte da tradición e o inicio da cultura friki. Entón, por iso digo que hai que ter moitísimo cuidado cando temos que salvagardar e promocionar, sobre todo, esa palabra, promocionar a nosa cultura. O mesmo, pois, agora cos anuncios de Xacobeo, que parece que somos o país como dos gadis, non? Somos o país da gaitas, cabalos pola area, e iso que tanto se fala, non? Eso hai que ter cuidado, sobre todo con estas cousas que son tan delicadas como un animal ou como unha planta delicada, non hai que darlle esa tralla porque o que pode facer é rematar con ela. E despois, eu sempre co respecto do de a xente se está preocupando ou non, pois mira, eu cando vou dar as charlas ao instituto ou ao colexio, eu para meterlle así o interese, a rapazada no corpo, eu sempre lle digo, vos que non vos preocupades nada, nin pola lingua, nin moita xente non, pero eu meto isto para picar, non? Isto para dicir, oi, tal, esta persoa dixo isto, entón ergue conciencia e demais. Non vos preocupades polo patrimonio dos vellos, non falades con eles e demais, dadevos de conta de que a 20 minutos da casa, a 20 kilómetros, tendes historias moito mellores das que vedes en Stranger Things, das que vedes en Dark, son historias daqui, xeradas aquí, que dan moito máis medo, que son moito máis reais, non? E entón, eu sempre me decato de que cando vou falar nos institutos a xente nova interésase moitísimo por estes temas, non? Os profesores me din, non, que este é un grupo moi malo, este é un grupo que valo ter moi difícil para manexalo, e logo chegas ali e contas as historias e escuitante todos con ollos como pratos, e entón logo escriben, pasoume, non, rapaces de bacharelato que logo me escriben, Pablo, pois eu fun na miña aldea, cando fun coa miña avoa, fun falar con unha muller e contoume isto, contoume outro, non? E diste, a cousa está aquí, eso sí que, eso é o que hai que promocionar, sobre todo, non? Hai que promocionar que a xuventude se interese polo patrimonio do país. Non tanto patrocinar unha imaxe comercial ou propagandística, non? Isto é importante. E entón, como todo, como coa lingua, o máis importante tamén para min é promocionar un relato gañador, que é o mesmo coa lingua, non? Que en calquera guerra, o bando se vai perdendo a guerra, para animarlle non se lle di vas perdendo a guerra, que mal estás, non? E é un pouco que parece, dame a min a sensación moitas veces mesmo dende o movemento galeguista, que todos nós temos un pouco unha visión pesimista, non? Porque cada vez fala menos xente, cada vez preocúpase menos xente, e non é a realidade,
E dous, non é a forma de afrontar unha situación adversa, non? Hai que quedarse sempre co bo, non co malo, o relato gañador. Claro. Ás veces parece que tiramos pedras contra o noso propio tellado, non? E os ánimos, como se recuperan e como se inzan, é precisamente amosando o lado bo de todo isto. Entón, eu, persoalmente, despois de todo este traballo, o que asistín é a unha morea de novas xeracións de rapaces que están comprometidos coa lingua, comprometidos co país, comprometidos coa preservación da cultura, comprometidos coa idiosincrasia, comprometidos pois con facer valer este feito diferencial que nos fai tan grande e, sobre todo, iso, facer logo de 500 anos de colonización cultural, de ocultación histórica, que moita xente, xa non somente nova, senón tamén vella, comece a pesquisar nas tebras dese pasado que nos foi roubado e descubrir o que eu sempre digo, como dixen antes, o que é a historia máis grande xa máis contada, non? Entón, pois, un relato gañador, moito interés por parte de todo o mundo e avante con iso. E digamos que aí, e xa temos aí unha pregunta que eu creo que pode estar relacionada, e é que ao final non, por exemplo, Portalén, o que non queremos ali é que cheguen, se faga famoso, preparen un parking al lado e a xente vai a sacar esa foto, non? Senón que pois a xente investigue, que ali na propia zona siga tendo unha función, non? Na xente que vive ali, e logo, por suposto, que diste transmitir toda esta información, toda esta oralidade nos institutos, por internet, por onde sexe, e que a xente se interese e teña o gancho, non? Para seguir buceando aí. Que ademais, bueno, precisamente preguntan aquí algo relacionado co tema este do turismo, e é que pregunta Artai Ambroa se ti crees que o fomento do turismo da Ribeira Sacra, que aproveita os cartos, o patrimonio, pero creando un escenario, ten futuro, porque moito lucro non deixa e a xente segue marchando dali. E que é así, moitas veces parece que as estrategias que se seguen dos entes gubernamentais, e xa non somente na Galiza, senón que en todo o Estado español, en toda Europa, en todo o mundo, non son figuras moitas veces que ademais teñen a perversión, tamén un pouco a perversión deste capitalismo galopante no que vivimos, no que o que se fai é aproveitar os recursos, ben sexan materiais, ben sexan artísticos, ben sexan culturais dunha área, para vendela como un feito folclórico, ornamento, un decorado, facer esa venda, provocar xentrificación e provocar, como di Artai, un turismo que logo non ten impacto na comarca. O impacto que ten, pois é a persoa que ten unha casa, que esa casa, en vez de deixala pois para o que se deixou sempre, non? O rural sempre foi un sitio no cal todo se partillaba. No rural a xente vivía de forma común. Cada vez tamén este capitalismo, esta forma de ser nova, está nos levando ao individualismo. A xente que antes facía vida común no rural, que subía para limpar a carballeira xunta, agora o que ten é unha casa rural dunha persoa que vive en Vigo, que non se preocupa absolutamente nada, e ademais isto é un feito moi agravado, agora hai que ter moito cuidado co tema do coronavirus, igual que toda a xente que escribe sobre a España vaciada, España vaciada, España vaciada, que parece que o que escriben é eso. Xurxo Allán dixo unha cousa que me gustou moito, que di a España vaciada parece a min que está de moda, e para o que vai quedar vai ser para unha elexía nun estante dunha librería, non? Porque o mesmo, escribe a xente que está na cidade, pois veno neste caso no galego, ven a persoa que é de Vigo, que ten cartos, compra unha casa rural na Ribeira Sacra, non contrata ninguén na Ribeira Sacra, pon un caxetín destes que pon o código de seguridade, alugas por Airbnb, a persoa vai, leva a súa bolsa coa súa comida, ou cocina ali na cociña, colle, deixa a chave, mete e punto pelota. Entón, o que temos, o que asistimos é a morte da sabiduría campesiña, a morte dos usos de vidas rurais, e o feito de que temos unha casa que está baleira, unha casa que non fai vida na vila, unha casa que está ocupada por turistas que moitas veces disruptan as formas de vida locais. Non digo que eu estea en contra do turismo, ni moito menos, pero un turismo sostível, non isto. A costa de que? A costa de perder a irmandade, a cohesión que sempre tivo o rural, a costa de perder os usos de vida rurais, a costa de ter os montes non traballados, a costa de ter os vales a monte, e entón provocar os lumes, etc., etc., para ter pois esa boa imaxe da Xunta, eses 3 anéis de San Estevo que agora saen e veña, xa temos matraca, etc., etc. Entón, pois, eu estou absolutamente de acordo. Claro. De feito, eu creo que hai algo coa xente máis nova,
que comentan aquí que adoitan ter moitísimo máis interés cos adultos porque teñen interés en aprender, comentan aquí na xente nova temos que inculcar o amor polo noso, e si, eu creo que é un exercicio tan fácil que poderíamos facer moitas e nós, incluso a xente, eso, tamén máis nova, que é simplemente ir xunto as túas avoas, os teus avós e preguntares, contanos unha historia do que ses, e tal, sobre isto, do que ti escoitabas cando eras cativo e tal, e seguro que teríamos unha mina aí para atopar historias. E é que iso que fai iso para min é o que é ser un patriota. Iso é o que fai é manter viva a tradición, manter viva a idiosincrasia, é manter vivo pois esos 1000 anos de historia, esos máis de 2000 anos de historia, mantense vivos así, desta maneira, preocupándose pola cultura do país. Por eso que sempre o que digo, non pode, eu sempre digo mesmo, rapaces, non pode ser a nosa xeración a que deixe morrer 3000 anos de historia, e a segunda cousa é a seguinte: a nosa historia, que é moi importante, non é nin mellor nin peor que a dos demais. Eso ten que sabelo calquera galeguista, calquera nacionalista. Non é nin mellor nin peor. Cal é a diferenza? Que é a nosa. É a nosa historia. E se non a defendemos nós, ninguén o vai facer por nós. Eso é o máis importante. Que vai defender a nosa historia se non o facemos nós? Que vai defender a nosa lingua? Ninguén. E eu creo, unha cousa moi importante, e que é un pouco a miña filosofía de vida, é que nós nacemos nun mundo moi pequeno, moi pequeno, e o mínimo que podemos facer é toda a nosa vida é azar, non? Nós, pois, nacemos na Galiza por azar. Toda a nosa vida sería completamente diferente se tiveramos pois aparecido noutro país do mundo, non? Se eu nacera, por exemplo, en Marrocos, pois probablemente sería unha persoa pois marroquí, igual de credo musulmán, etcétera, e nada teria que ver con esta historia, non? Pero o máis importante é que se nacemos nunha vida tan curta, tan insignificante, nun lugar tan especial, o mínimo que podemos facer é deixarlles aos nosos fillos o mesmo patrimonio que a nós se nos entregou. E ese azar divino que nos puxo aquí, o mínimo que podemos facer é defendelo. Porque é o noso deber como persoas. A fin de contas, pois, nos dá igual. Moitas veces, pois, a ti te din, non, é que o nacionalismo, o galeguismo é unha mentira, porque todo é criado, porque a patria é criada, porque a historia é criada, porque os mitos son criados. Por suposto, eu xa o sei que son criados, pero son criados por nós, polos nosos devanceiros. Dá igual, pois, que os teus devanceiros, non, a cousa é que como seres humanos non somos uns seres que somos máxicos, non somos deuses, non. Nós podemos darlle valor e sentimento a cousas que non a teñen. Nós podemos facer que un cacho de trapo, que é unha bandeira, que é unha tela, que ten 2 cores, e non máis, e un cacho de tela, podemos darlle vida. Entón somos como deuses nese sentido, unha cousa inerte damoslle vida, non? E fannos sentir, temos sentimentos con ele, érguennos cousas por dentro. Entón, eso é o máis importante, defender o que nos tocou, o que temos, que é o noso, e preservalo e entregalo aos nosos fillos da mesma maneira que a nosa nos entregou. Efectivamente. E bueno, eu quería, antes de entrar xa no cuestionario final, porque xa eso son as 11, levamos 1 hora e media, quería facerche 2 preguntas moi cortiñas, e é que a primeira é, cando falamos de antropoloxía, eso, estamos acostumados a ver persoas que se dedican a este campo, non? Adultas, e non é habitual ver unha persoa nova como a ti. Entón, ti pensas que hai relevo xeracional? Si, eu penso que hai relevo xeracional e, ademais, ten que habelo, é bo que vaxa e está a ver. Entón, é tamén un pouco por isto, non? Polo que estaba falando, é a nosa obriga manter todo isto e bueno, pois que haxa relevo xeracional tamén significa pois que hai xente que está na luta, hai xente que colla testemunha, hai xente que ten que valora o traballo dos demais, que é quen de poder seguir grazas sempre, non esquecendo a toda a xente que veu por detrás e sempre tendo en mente pensando na xente que vai vir por diante, non? Estou sempre moi presente, mira que eu son novo, pero sempre estou presente do que fai a xente, a inmediata xeración que teño por detrás, igual que as que teño por diante, por suposto. Eu, en concreto, pola miña experiencia co libro, non podo falar máis que de cousas fermosas que me trouxo este alén, non? Porque
o libro, sendo unha humilde achega, que en ningún momento eu contei isto en privado, en ningún momento eu tive pretensión de escribir un libro para publicarlo, ni moito menos, era pois da necesidade de querer preservalo, e a idea principal era deixarlle este libro aos meus fillos, poder eu metelos na cama lendolle estas historias, non? Estivera onde estivera, en calquera parte do mundo, pois polo menos transmitir un pouco desta cultura. Pero fíxose un remuiño de xente ao meu redor que son esta inmediata onda que teño por detrás que me acolleu de maneira espectacular, non? Eu creo tamén porque eu agora sei vivilo en primeira persoa, o que é ver alguén máis novo que a ti que se preocupa por estas cousas e ínzate de fachenda, pois toda esta xente, eu supoño que un mesmo un pouco tamén levada por isto, non? Fixo moitísima axuda, presentouse no primeiro momento e estiveron aí facendo cultura, estando dispoñibles para o que sexa, non? Entón, eu gostaría así que de nomear algunhas persoas. Eu tive a sorte de poder ter unha relación epistolar con Emilio Araúxo, co escritor, con Celso San Martín, con filólogo e profesor Anxo González Guerra, que foi o corrector da criatura, como lle chamaba el, e esa persoa que tamén inculcou un pouco ese gosto por escribir para min, o meu mestre gaiteiro, que é Xan López, que tamén pois, é unha persoa chea de sabiduría tradicional, neste caso sobre todo musical, e que pois da que se aprende moitísimo, o que falábamos xente xa que non coñezo, non? Pero que igualmente son referentes como Xurxo Allán, que foron tamén inspiración, non? Entón, pois, eu creo que a nova xeración está a miña, están as que están por vir, e entón, por todo isto, temos futuro. Pois sí, comentan aquí precisamente si tes Twitter porque lle interesa seguirte. Bueno, lle comentaba aquí que nos envío en privado e que lle pasamos as túas redes, Instagram e Facebook, pero bueno, tamén temos nas publicacións deste directo, xa te citamos directamente, entón exacto, poden entrar por aí. Exacto, o Twitter non o emprego, o Facebook e o Instagram é onde son máis activo, onde colgo máis cousas, sempre pois cousas relacionadas con cultura, cousas en galego, e onde me poden seguir un pouco máis. E a última pregunta, e para ir rematando xa, sí. que proxectos tes para o futuro e se estás traballando en algún novo libro ou investigación? Sí. Nada, pois isto moi curtiño, estou traballando agora mesmo, sí. Eu cando rematei o Alén, o Anxo González Guerra, e o filólogo, Premio Manuel Pintos por Pontevedra, e o fundador do galego.eu, foi mestre meu no Sánchez Cantón, estás venres no lugar ás veces, igual que Celso San Martín, na parte cultural que é fantástica do lugar, a parte cultural e a parte musical, de música tradicional é fantástica. E bueno, o novo proxecto, eu cando lle entreguei o libro dixome, pero a ver, isto, o Alén, eu non sei se é un libro de historia, de personaxes históricos, se é un libro de patrimonio inmaterial, se é un libro de lendas, porque ten de todo, non? E eu, a min gustame moitísima a historia, entón levo traballando xa un tempo, o Alén levou 2 anos solamente escribilo, isto eu creo que levará un pouco máis, pero estou traballando nun proxecto de recoller de forma cronolóxica, pois o primeiro relato que teño xa escrito, do ano 20.000 antes de Cristo, o máis moderno creo que do ano 1992, e quero recoller relatos moi curtiños, 3 páxinas, de feitos históricos galegos. Tanto me ten, son completamente versátiles. Eu teño, dos que teño escritos, que levo uns 15, teño relatos que son puramente históricos cun narrador omnisciente. Teño relatos que están narrados en primeira persoa por unha pedra, en concreto polo Monte Borneiro, que ve como veñen certas persoas, arrincan o lousa a lousa, crean o dolmen de Dombate, ve os rituais. Teño outro que polo protagonista é o xabaril que chegou a Sons, porque por esa gran importancia que para min ten, non? Que condensa para min ese xabarín o que foron os castrexos no país. Sabedes que non hai un castro máis moi importante, o que pasa que non está escavado, por sorte, porque a mellor forma de preservalo cando a Xunta dá poucos cartos para este menester, e entón ver un pouco nese xabaril pois o espírito humano desa persoa que está en Ecuador e se sube nunha cáscara de noz e vai navegando ata Granada para chegar á Illa de Pascua, pois este xabaril que chega á Praia de Lagos no ano 1992 ve o sol morrer por detrás das Illas Sons
e decídese a botar a nadar para ver que ali e chega ata as 9, o primeiro xabaril en chegar ás 11, igual que nun día chegaron os castrexos, non? Que dicían, pois estamos aquí, que haberá ali ese espírito tamén aventureiro que temos todos nós, sempre dando unha visión do país, unha visión sobre todo isto xa nítido e claro para intentar erguer conciencias, para recuperar esa historia, e veremos a ver se en un ano, en 2 ou o que sexa, pero o traballiño pouco a pouco vai adiante. Agora mesmo estou traballando pois con diferentes relatos e nada, será unha historia que pouca xente coñecerá e que verá a luz pois Deus mediante, non sei, nun prazo de creo que un lustro como máximo. Pois estaremos atentas, ten moi boa pinta e mentres, bueno, que a xente se anime eso, pois a botarlle unha ollada ao libro alén e nada, vamos a entrar xa no cuestionario final que lle facemos a todas as persoas convidadas. Son preguntiñas moi curtas e a primeira é que recomendes un libro. Bueno, vou facer todo isto dende perspectiva do país, hai que promocionar o noso sempre. Entón, moi rápido, libros, vou non facer en plural, porque textos literarios. En primeiro lugar, un discurso, o Alba de Gloria de Castelao. Todo galego debería de ler o Alba de Gloria de Castelao. Isto o primeiro. En seguinte lugar, un manifesto, o Manifesto máis alá, de Manuel Antonio e Álvaro Cebreiro. Un manifesto rebelde, punk, que calquera persoa nova ou maior debería de ter presente e ler para entender a nosa idiosincrasia, a noso feito diferencial. E en seguinte lugar, pois eu gostaría de presentar, de recomendar unha novela da Iria Friné e nova, chámase A originalidade radica na orixe, a imaxe galega na estética de Vicente Risco. A min pareceume espectacular. É un libro pois que recolle coas cartas reais do momento, coas figuras, e sobre todo a quen lle gusta a historia da arte, un libro fantástico. A Iria Friné, se non me equivoco, é profesora de arte en Compostela, e un libro pois que trata toda esta xeración fantástica que tivemos no país nun tempo moi próximo, xente como Camilo Díaz Baliño, como Vicente Risco, como Castelao, Manuel Antonio, Álvaro Cebreiro, etcétera, e sobre todo xente que entendeu, neste caso Vicente Risco, que un pobo que non tiña pois unha produción artística propia non era quen de merecer o respecto dos outros povos, e ver esta xente que se lle pasou pola cabeza para argallar iso polo que aínda seguimos loitando, que por ter pois ese recoñecemento nacional, por facer a nosa produción cultural, por sacar adiante todo coas irmandades da FAL, as irmandades nacionalistas, etcétera. Un librazo. Un filme, ainda que pode ser un documental tamén, Sí, filmes, vou dicir, curtos, e vou facer tamén promoción a canle, para que non nos vera a serie Camiñantes do Noso, de Rubén Ríos, que ademais está de cámara Obreicus, que é un rapaz fantástico, é espectacular, entón todo o mundo teno aquí na canle do Orgullo Galego, porque pareceme, ponos pelos de punta. E despois vou recomendar un par de documentales. O primeiro é a serie documental que fixo a TVG, que se chama O Reino Suevo de Galicia, é espectacular. Pode procuralo todo o mundo, podelo ver agora mesmo, antes de deitarse. Poñen O Reino Suevo de Galicia, están os capítulos 1 e 2, duran 2 horas cada un, 4 horas en total, na página web da TVG, fantástico. E logo outro documental que a mí me gustou moito, chámase La sal de la tierra, é de Sebastián Salgado, un dos mellores fotógrafos pois da historia contemporánea, brasileiro, e que botou moitas das súas fotos creo que na serie Xénese, na Galiza, a mariñeiros da Costa da Morte. O documental é unha pasada. Un lugar para visitar. Pois un lugar para visitar, eu vou dicir, no país, un solpor en frente das Sisargas no alto do santuario de Santo Adrián de Malpica de Bergantiños. Para min é un lugar fantástico e recomendo a todo o mundo ter esta experiencia de tantas que se podería nomear. E logo dos últimos lugares os que fun, agora co do COVID pois estiven nas Azores, moi recomendável, sobre todo a illa de San Miguel, que é na que estiven eu, da que podo falar, onde, esa outra historia, coñecina aí un familiar de un soutomaior, capitán da Marina portuguesa, que viña de facerse as probas do ADN polo tema do procedimento de Cristóbal Colón, polo tema de Celso García Larriega, a ver se era Pedro Madruga ou non. Pero vou recomendar unha illa fermosísima, que eu estive vivindo un
tempiño curto en Brasil, estudando ali na Universidade de Sao Paulo. Hai unha illa moi fermosa no litoral norte, chamase a Illa do Prumirín, ademais está cheo de galegos e querenos un montón, e recomendo a todo o mundo que lle guste a praia, as zonas paradisíacas e o relax. Un creador ou creadora de contido en galego? Vale, tamén, para non saírme, dar algunhas pinceladas rápidas. En primeiro lugar, os meus amigos teñen un grupo de música fantástico, chamase Fondo Norte, un grupo de música ademais comprometido co país e comprometido coa cidade de Pontevedra, a quen lle guste o oi, o punk, a música en galego, pois é fantástico. Tamén quero citar a canle de YouTube de Fica coa bola, que leva un coñecido meu, tamén un amigo, Anxo Tato, que tamén pois fai uns percorridos brutais para que lle guste o fútbol. Logo tamén ten pois outras como Non vale furar e demais. Un divulgador, Manuel Gago, tivecholo aquí na canle e é unha cousa espectacular. A esa persoa, o que preguntou polo Twitter, supoño que xa o seguirá, pero senón que siga Manuel Gago, porque é unha cousa incrível, baixo o meu punto de vista. Ademais, sempre me dá ideas sobre cousas que investigar cando fala de historia. E logo tamén un cantante que a mí me encanta, supoño que todo o mundo coñecerá, Lisca, Paulo Tobío, que para min as súas letras é máis poeta que cantante, e recomendo a todo o mundo escoitar un pouco da súa música. Dito queda hoxe a apoloxía do pontevedresismo que facemos aquí en confianza. E por último, que é para ti o orgullo galego? Pois moi directo e moi rápido. Para min, o orgullo galego é ver e construir a miña vida a través destas lentes chamadas galego, forxada por miles de devanceiros, e ter un inmenso orgullo de vivir nun país que non podo percorrer, senón que me percorre a min por dentro. Bueno, sempre dicimos o mismo, pero é certo que cada pregunta hai unha resposta diferente. O sea, eu creo que xa lle preguntamos a máis de 20 persoas isto e cada unha decides unha cousa diferente, que está moi ben, non? Nada, moitísimas grazas por estar aquí. A verdade é que levamos 1 hora e 45 minutos, a mí se me pasou rapidísimo. Voando. Nada, eso, agradecerte que contaras, bueno, que puideras estar hoxe aquí, que nos aceptaras o convite, e nada, seguimos en contacto e a ver se cando saques o seguinte libro, e tamén volver por aquí e falar del. Exactamente, pois nada, Borxa, moitísimas grazas por permitirme estar aquí, para min tamén un orgullo, un bo orgullo galego, así que vémonos para a seguinte, e xa sabes que tesme por aquí para o que queiras. Perfecto, moitísimas grazas, despedimos entón, nos vamos seguir 5 minutiños. E bueno, moitas grazas a toda a xente que asistiu, por suposto, toda a xente que escoitou a miña parola, que sei que non é tarefa sinxela, pero bueno, grazas por estardes aí, vémonos por aquí que irades. Xa están dándoche por aquí as grazas, así que aparte ainda estamos 30 persoas e levamos camiño das 2 horas, así que moi ben, nada, moitas grazas. Veña, chao. Vémonos. Chao.